Si el domingo manifestación del bloque se defendera en finalidad. Agora que amañamos o das preferentes, agora que amañamos o das caixas, agora que amañamos o de Pescanova, veñen estes, coas súas manifestacións. Como non teñen montes que queimar que se acabou o verán, se nos íamos por esta xente, arruinan o país. Ti nunca te xuntes con esta xente, Topa ti. Muchas gracias. Ei, ei, que ninguén queira decidir por ti. Se che apetece, vémonos o domingo ás 12 na Alameda de Santiago, na Mani do Bloque por unha Galiza soberana, para que ninguén decida por nós. Por unha Galiza soberana, Bloque Nacionalista Galego.